outono e as velotas que eran dos carballos. A velota tamén ten outro nome, chámase landra. Hai moitos anos, os celtas facían zume cas velotas. Pero hoxe as persoas xa non as comen. A quen si lle gosta moito é o porco, o esquío e o xabalín. As nozes plántanse e nacen unha nogueira. Hai que coidalas. Para comer as noces, primeiro hai que escachalas. As noces están ben ricas e son boas po corazón. Os esquíos gustanlle moito as noces. Hai un animal que se parece a unha noz con patas. Sabedes cal é? A tartaruga. A castaña é froito do castiñeiro. Onde hai moitos castiñeiros chámase souto. En Galiza producimos moitas castañas e moi ricas. Antes de haber patacas, as castañas comíanse cocidas no caldo e con leite. Tamén se comían asadas, claro. As castañas nacen dentro do ourizo. Para comelas hai que degollalas primeiro. As castañas trouxéronas os romanos fai moito tempo. A abela é o froito da abeleira. Onde hai moitas abeleiras chámase abeleda. As abelas úsanse para facer crema de chocolate. Tamén se poden comer garapiñadas. Antes usábanse as abelas como medicina para as picaduras de animais venenosos. As abelas son un alimento moi bo. Son boas para o corazón e para o colesterol.